O Grupo Municipal Socialista presenta unha batería de propostas para que a implantación inminente da zona de baixas emisións o vindeiro venres 26 de decembro non sexa un caos debido á desinformación, á improvisación e á falta de diálogo do alcalde. Neste senso, as socialistas instan a creación dun plan extraordinario de aparcamento e solicitan que se aplace a suspensión do servizo da hora ata contar con alternativas operativas. Entenden como a unha irresponsabilidade que a supresión deixe sen futuro laboral en un limbo os 13 traballadores e traballadoras. Entre as medidas que propoñen está a creación de parques disuasorios modulares e temporais e tamén a implantación de sistemas intelixentes de estacionamento para residentes. Destacan que a implantación de zona de baixas emisións debería ser unha oportunidade para avanzar cara a unha mobilidade sostible e a realidade é que se está a producir nun contexto de deterioro do transporte urbano, un transporte público deficiente e mal conectado. Advirten de que a inexistencia dunha campaña informativa clara e concisa vai xerar confusión na cidadanía, sancións innecesarias e un caos circulatorio que podería evitarse se o Goberno municipal fixese a implantación cunha maior planificación. Xa advertían no mes de xullo as socialistas das Eivas coas que contaba a implantación cando presentaron as enmendas á ordenanza que foron rexeitadas ante a falta de diálogo do grupo de goberno, polo que sinalan como único responsable do problema o alcalde Gonzalo Pérez Jácome.